Hola, Óscar. Boa tarde, en directo Radio Marca, Jesús Sobrino. O primeiro, valoración, outra derrota máis, neste caso con festa na grada pro Zaragoza. Festa. Bueno, festa primeiro, despois cánticos de directiva de dimisión. Bueno, boas tardes. Sí, creo que hoxe a diferencia dos partidos anteriores, creo que fixemos un bo partido. Creo que durante a maior parte dos 90 minutos creo que tivemos bueno, pois o control do partido en canto a facer que o Real Zaragoza non nos puidese roubar. Sí que é certo que tuvemos algunha transición, bueno, pues creo que ao final se resolveu un partido por un balón parado, por un autogol, que, bueno, pues unha situación de mala sorte. Creo que pues non tuvemos tampouco moita máis profundidade para facer situacións de gol, pero tuvemos un par de ocasións máis ou menos claras. Bueno, pues a partir de aí, pues ao final o Zaragoza manejase ben nestes resultados curtos e non fomos capaces de xerar máis situacións. Hola, Óscar. Supoño que este final de Liga te está deixando un pouco unha sensación un pouco de... Decir, o equipo sí, non empezou mal o partido, o que se xogaba realmente as habicholas no día de hoxe era o Zaragoza, pero son 3 derrotas consecutivas. Supoño que estarás algo amolado nese senso. A ver, cando non gaña, evidentemente sempre está amolado, pero creo que hoxe a imaxe do equipo en canto a competir, en canto a situación de Sí. Hola. Aquí sí. Dicía que un sempre está molado cando perde, pero creo que hoxe o equipo saiu ao campo con personalidade, nun ambiente bueno, pois extraordinario para bueno, pois un pouco para levar para que a afición local axudase ao seu equipo na consecución deste objetivo da permanencia. E nós creo que con personalidade na primeira parte creo que tuvemos o balón, fomos capaces de recibir os costados da línea de medios e atacar cos dous extremos por fora. Si é certo que non tuvemos, nos faltou quizá ese último pase, pero creo que hoxe o partido non ten nada que ver con estas dúas últimas derrotas. Si é certo que ao final sumamos 0 puntos e dá esta sensación de que o equipo encadena ahora, non é unha sensación, é unha realidade, non? Que encadena 3 derrotas consecutivas que non había encadenado en todo o ano, pero, bueno, creo que o equipo saliu ben a competir e, bueno, pois non podo estar amolado polo resultado, pero non pola actitude dos futbolistas, non? Que creo que foi boa. Óscar, nestas últimas jornadas o equipo efectivamente leva 3 derrotas seguidas. Sabes que falamos moito do teu futuro. Poden afectar estes resultados a túa renovación? Que sensación tes? Bueno, creo que xa o dixo outro día na rolda de prensa, non? Creo que eu non teño que valorar esa situación. Creo que o equipo sempre foi a máis a nivel competitivo. É certo que nestes últimos 3 partidos bueno, pois encadenamos esa racha de resultados, pero bueno, creo que hoxe neste partido se viu a dificultade de conseguir según que obxectivos, non? É dicir, vimos un campo entregado a un equipo para conseguir unha salvación, e nos, bueno, pois conseguimos hai 3 xornadas, e agora sí é certo que con estas 3 derrotas seguidas, pois parece que a sensación é de, bueno, un pouco de estar amolados, non? Pero realmente creo que hai que poñer en valor o esforzo dos futbolistas. Está claro que os futbolistas foron ao límite durante todo o ano porque bueno, pois agora con diversas molestias, con diversas circunstancias, bueno, pois creo que para poñer en valor o que se consigue, pero evidentemente todos nos acordamos sempre do último que queda, non? O último que queda, pois ahora mismo son esas derrotas. Pero bueno, non creo que sea a imaxe do equipo que quede, non? Creo que o equipo competiu
sempre, cada vez competiu mellor. É certo que agora levamos esas 3 derrotas seguidas, pero bueno, eu creo que teño que facer un cómputo global do que fixemos durante estas 29 xornadas, non, que levou no equipo, non? Que sensación te deixan un pouco os rapaces, a titularidade de Guerrero, un día máis a continuidade de Diego Gómez, tamén Kevin, con que sensacións te quedas? Bueno, si queremos ter rapaces xogando, temos que poñelos, lóxicamente. Creo que estuveron ben, creo que fixeron o que tiñan que facer. Si é certo que lóxicamente algún erro, pero non só deles, sino de calquer outro futbolista. Creo que estuveron moi ben en líneas xerais, e que cando un club quere ser de canteira, bueno, os xogadores teñen que ir pouco a pouco collendo ese ritmo de competición, o ritmo de competición collese xogando, non hai outra maneira, non? ¿Cómo está Jaime? Porque vimos por la televisión que Ollo estaba fatal. Sí, ten unha conmoción, ademais non vía ben dese ollo, bueno, un produto do golpe, esperemos que non revista máis gravidade. Bueno, pois tamén Moja saliu con unhas molestias. Bueno, hasta a final de temporada, pois sempre os futbolistas por unha razón ou por outra, pois están bueno, pois eso, indo xustos. En ese sentido, pois creo que o esforzo de todos non está posto en duda, polo menos dende o corpo técnico, non? Vale, gracias.